Os mariscadores de Noia permanecen en terra dende finais da pasada semana cando o Intecmar volveu detectar índices de toxina por riba do límite, unha situación que acontece xa con demasiada frecuencia debido ás especiais condicións climatolóxicas dende que se iniciara a campaña. Os peches cautelares, sen embargo, desataron as críticas da plataforma en defensa da ría de Muros Noia, que en demanda do Intecmar a toma de mostras e a realización de análises tamén durante as fins de semana para coñecer con maior detalle a situación dos bancos e evitar a perda de xornadas de traballo. A este respecto, Rosa Quintana volveu defender o bo funcionamento do Instituto dependente da Consellería, que se ve complementado polo labor dos laboratorios privados contratados pola Confraría. O Intecmar é un centro reconocido a nivel internacional, é un centro de control que se preocupa primeiro por a saúde dos consumidores, polo tanto a súa principal labor é pechar as zonas de produción no momento en que se detecta a presencia da toxina e segundo, fai un incremento máis alá do que establece o regulamento comunitario para intentar minimizar os días que duran os peches para a presencia da toxina, pero sempre traballando con darlle seguridade ao consumidor para que todo o que salga das zonas de produción chegue en perfecto estado ao consumidor. É certo que hai xente que critica, como decía o patrón maior, si o facemos ben, como se o facemos mal, e que non son conscientes de que a toxina é un proceso natural, que neste ano está aparecendo en épocas donde nunca se tiña detectado e que a presencia actúa como dunha maneira de explosión. É dicir, podes estar muestreando hoxe e dar valores de non detección no equipo de identificación de toxinas e o día seguinte se disparan os valores. Moito máis crítico amosouse o patrón maior Noiés aclarando que Plademar non representa os profesionais da ría, coa realización destas críticas que non considera construtivas. Non representan a nadie porque nadie se elixeu. Despois disso, tamén Plademar critica a Cofradía, critica a Consellería, critica a todo o mundo. Debe ter unha varita mágica porque esta campaña, sabemos todos, que o ano pasado non hubo desove, o que levamos 40 anos mariscando, e incluso xente jubilada o sabe, e xente que leva 20 anos, pois que hubo mal desove. E depois hubo riadas en xaneiro, en febreiro, saben os mariscadores que nada isto é mentira, e bueno, o COVID tampouco axuda. A hostalería está cerrada, sabemos miles de empresas que cerran, e hai pouca demanda. Ora veo as toxinas, tamén 4 veces. Nadie ten culpa. Vou ter culpa a Cofradía, vou ter culpa a Intecmar. Santiago Cruz defendeu o traballo do Intecmar explicando que grazas ás súas analíticas o marisco extraído o xoves non chegou a ir ao mercado, evitando así un risco para os consumidores.